Maite. Canta alegría, canta festa nesta canteira de Paredes. Eu era veciña deste lugar de Paredes en 1936, canto aconteceron os feitos que vos imos contar. Porque está moi ben que a canteira teña festa, que a canteira teña alegría, mas a canteira tamén ten memoria. E quere falar e hai que escoitala. Vivir en Paredes, que bonito é, andate pa banda, e no te vete, e no te vete, e no te vete. Vivir en Paredes, que bonito é, non te fierra parija, non te fierra parija, do pedreiro que me canta. E a farilla miúda que se lle pon a garganta, que se lle pon a garganta, ay la lelo, ay la la, arriba Paredes. Vivir en Paredes, que bonito es, andar de parranda, el ordinete, el ordinete, el ordinete. Vivir en Paredes, que bonito es. Ai, filla, desde logo, que ben se che dá a música. Eis aprender a tocar o clarinete, a ser a mellor clarinetista de todo Vilaboa. Nunca na vida vi unha muller tocando o clarinete. Abelardo, Eugenia quere aprender. Eu son seu pai e voulle cumprir o justo. Consíntelle todo. Canto tempo tiña a meniña cando morreu Áurea? 4 meses e 3 días. Ajá. Ai, a enfermidade levou a túa nai, Eugenia. Pero deixou súa boa que vale todo seu peso en ouro. Non si, miña sogra. Ai, é... É verdad. Calquer día vendémola e deixamos de traballar na canteira. Era o que tiñamos que facer. Onde vai Eugenia? Desa, vai xogar coas amigas un pouquillo. Vedes, se non reprendo a rapaza, el nada. Villa sogra que ha de ser, villa sogra que ha de ser, perilla ahogado bebillo, non ten máis que me facer. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Ai, ta chevo? Don Luciano. Que cedo chegou hoxe, pechou hoxe cedo á escola logo. Pero xa sabedes que os sábados ás tardes non vai. Pero aproveitei para traervos o xornal. Ah. El ojo, conta algo da manifestación de onte. Conta, Abelardo. E hai fotos tamén. Fotos? Fotos! Oi, fotos! A ver, a ver se salve. Ah, claro que xa, aquí estás, aquí estás. Ai, Silvia. Non se fala de outra cousa, verdade, Emilio? Ah. Ai, canta esperanza. Lea, lea o que pon. Esta xornada do 1º de maio en Pontevedra foi un éxito xa desde primeiras horas da mañá. Pouco a pouco chegaban á Praza do Muelle grupos de persoas, mulleres e homes pertencentes a organizacións agrarias, obreiras, xuventudes. Aí estamos nós! Viva a Sociedade Obreira de Vilaboa! Viva! Que se concentraban nas inmediacións do centro obreiro. A manifestación tomou a saída ás 10:30. Durante todo o traxecto, soou a música interpretada pola banda e coreada polo Orfeón Obrero e polas persoas asistentes. En pé os escravos da terra, en pé os que non teñen pan, a nosa razón forte berra, o triunfo chega en volcán. Pasadas as 11, deu comezo o mitin o que asistiron, segundo a policía, unhas 6.000 persoas. 6.000 persoas! E isto non terá volta atrás? Que vai ter volta atrás? Isto non ten volta atrás, non ten volta atrás ninguna. Ai, que ben estiveron todos os discursos. A xente traballadora da nosa terra, a nosa xente labrega, galega, non pode ser considerada clase burguesa por posuir unha minúscula porción de terra. E hai que defender os seus dereitos. Viva a xente traballadora! Viva! Abolición definitiva dos foros! Foros! Que o Estado axude a quen quede sen traballo! Iso que ten que facer! Que se expropien os bens e igrexas e se repartan aos máis pobres! Sí! Exactamente! Iso non o verán os nosos ollos. Abrirán as escolas públicas e a xuventude filla da clase obreira e labrega poderá por fin ir á universidade. Sí. Educación para todo o mundo.
e o catecismo nas igrexas. E a formación nas escolas en liberdade e solidaridade. Iso é o que ten que pasar. Contratos laborais de 44 horas semanais para homes e para mulleres. E que se vayan separando os salarios. Como ten que ser. Ten que ser igualdade. E que saian os fascistas do noso exército e dos postos de autoridade. Fora os fascistas! E que se rebaixe a contribución. Ah, facía falta, iso facía moita falta. Vaiche boa falta. Iso facía falta, sí. A xornada foi unha exaltación da alegría popular e da esperanza das multitudes que traballan. Desde primeiras horas da mañá ata a verbena da noite. Oh, verbena. Verbena. Que interesante. Poñedevos aí, que vou retratarvos. Sí, sí, unha foto. Unha foto, unha foto, unha foto. O periódico. Xornal, sí, sí, poñede o xornal diante para a foto, eh? Que se vexa ben o xornal no que saímos nós e a manifestación de Pontevedra do 1º de maio. Eu quero, eu quero. Viva a República! Viva! Viva a liberdade! Viva! Viva a igualdade! Viva! Foto. Arriba España! Arriba! ¡Viva Cristo Rey! ¡Viva Cristo Rey! ¿Pero a dónde creían que estes misiricas iban llegar, eh? No son más que hordas de moinantes y delincuentes. Menos mal que Franco e o seu exército glorioso, leal, forte, abriu contra eles recio batalla no glorioso alzamento do 18 de xullo. Día da fé, día da vontade, día da forza, día da intrepidez. A nosa patria española, ben entendida, xamais foi vencida. España é esa predilecta do ceo. ¡Gloria a Franco! ¡Viva Franco! ¡Viva! ¡Gloria a Franco, coño! Don Luciano, non lle dá vergonza meterlle na cabeza a estes ignorantes o virus republicano? Cantos mestres nacionais metidos a propagandistas do marxismo. A quen se lle conte falarlles de arte, filosofía, Kafka, Ortega y Gasset, Castelao. ¡Pua! O que tiña é que ensinarlles a rezar. Pero iso acabouse. Este rojo non vai volver á escola. Apunten. ¡Disparen! ¿Qué? Tivo sorte que vi que houve quen mirou por vostede. E agora ande con cuidado. Teña moita conta do que fai. E agora veña andando a pasar fame por aí. Aténdame unha cousa. Gardamos unha bala co seu nome. Veña a pasar fame por aí, home. Vostede. Eu? Sí. Que preséntese. Eligio Rey Freijanes, 36 anos, canteiro de Paredes. Dígame unha cousa. E que foi facer vostede o pasado 20 de xullo a Pontevedra? Defender a legalidade dun goberno democrático contra un golpe de Estado. Revolucionarios comunistas. Acompáñenos.
Como, pero acompáñenos. Pero non irán facer mal, non? Mire que é un home viúvo que ten unha filla por criar. Non se preocupe, só vai prestar declaración no cuartel da Guardia Civil e despois xa lle volvemos. Veña, andando. Ai, Elicio. Vamos. Elicio. Eugenia. Eugenia. Andando. Ai, miña nena, que che va a matar a teu poeciño. Tranquila, estea tranquila, que vai facer chorar a rapariza. Ademais, eu nada fixe, nada me vai pasar. Toma, filla, leva o clarinete, vai ir aprendendo. E vostede, miña sogra, tome, tres pesos, para que lle merque un vestido vermello a Eugenia, que tenga la del, de acordo? Ah, e non esqueza, colla erva da semente para cando eu volte. Fágao, por favor. Vamos. Andade caladiñas que vos irá mellor. Ai, Eugenia. Ai, Eugenia, que non lle fagan mal, que un cachiño de pan. Deberá terse en conta que as accións deben ser en extremo violentas para reducir un inimigo que é forte, está ben organizado. Ai, Pepa, é o teu home que sabes algo del? Sabes onde está Emilio? Mellor non vos lo digo para non comprometervos. Pero cada día teño que levarlle roupa e comida a un sitio distinto. Ai, Pepa. Ai, Pepa, que valentía tes, miña filla, que valentía tes. Ti e todas esas outras mulleres daqui. Pepa, inda que sexa Jesús a Valladares, e Lola do Cerqueiro, miña pobre, Lola do Souto, ai, e Matilde Vidal, con todas esas tundas que vos están dando, con esas rapas que vos fan, eses insultos, esas violacións, e vos aí, seguides aguantando, Pepa. Vayan as mulleres dos rojos preparando os seus mantóns de loito. Imos aplicar a lei de maneira inexorable. Vayan preparando as sepulturas. Peregrina, ten esperanza, muller. Van alá no cuartel a declarar a favor do Eligio. Eso poden dicir cousas boas del. Que van dicir malo? Ata o Adolfo vai declarar. ¡Ah! ¡Ah! Adolfo Torres Ruzo, veciño de Paredes. Zapateiro e músico, señor. Eligio era unha boa persoa, é unha boa persoa, é un home traballador, un home honrado, el non lle fixo mal a ninguén. Non, el non ía a esa reunión da sociedade que di vostede. Os falancistas fixeronse co local da sociedade. Calle. Os falancistas fixeronse co local da sociedade. Calle, forte! Veña, dalle! A sociedade de agricultores e de obreiros de Vilaboa que organizamos entre toda a xente de aquí para mirar pola xustiza para a xente do traballo. E colleron os falanxistas e apropiáronse dele. E mira para o que está a servir. Dalle máis, aí. Eu autorizo a calquera cidadán a que mate como un can a calquera que se atreva a realizar a coacción en contra nosa. O que mo traian a min, freire, que xa me encargo eu. Moi ben falado, señor cura. Non hai que ature esos arrepíos que saen da sociedade, da xente que están torturando ali. Non hai que ature esos arrepíos. Dalle! Pepa. Ah, sí. Pepa. Calquera que Emilio. Se atope con calquera deles que lle dea. Emilio. Que che fixeron, Pepa? Rapáronte. Non pode ser. Tranquilo. Mallaron en ti outra vez? Onte, mataron a outros no cementerio de Ponte Sampaio. Sei que eran de Cangas. Raparán mi a cabeza, pero non a memoria. A mestra de Vilaboa tamén. A Victoria? Sí. Tamén a suspenderon de emprego e soldo, como a vostede, don Luciano. A mestra de Vilaboa, con tanto que fixo por nós, pobre muller. Que gusto daba escoitala falar nas reunións, canto nos abreu os ollos esa muller. Que fame vai pasar. Pepa,
Has de traerme unha corda. Para que queres a corda? Tranquila, muller, non lle vou dar o gusto de aforcarme. Preciso a corda para subir ao alto dun piñeiro e dormir nel. A cousa está moi complicada. Volveron a levar polos camiños de Espida, alo lado cerqueiro. 4 falangistas violándoa. 4, outra vez. E ela nada. Non di onde está o pai. Por fin as mulleres dos comunistas e dos anarquistas van saber o que son homes de verdade e non milicianos maricas. Dalle. E que facedes todo o día? Todos estes presos aquí en San Simón? Entretéllelos, téllelos moi entretidos con traballos forzados. Sí, agora mesmo, estamos facendo o peirao de Cobres e a carretera de Cangas. Está quedando moi ben, filla, de verdad. Sí. E ti, Adolfo, a ti tamén te levaron preso? Procederás á detención de todos os dirigentes de partidos políticos, sindicatos ou asociacións que non sexan afectas ao réxime, aplicando castigos exemplares, coa finalidade de estrangular posibles movimentos de rebeldía ou folgas. Demos escapado polos campos de millo Agustina Carballera mais eu. Ai, os campos de millo. Canta xente temos agochada aí neses campos de millo. Que vai ser de nós cando chegue o tempo de esfollar e o millo desapareza das leiras? Pero, miña sogra, usted ainda non lle mercou o vestido vermello a Eugenia. A ver, oh. Bueno, filla, que ben que me viñestes ver. Dame un biquillo. Bueno, queda ti co clarinete, non modés. Este clarinete, igual que a música, vai nos untar sempre. Leva-o, toca o canto máis poidas. Vai nos untar, aunque eu non poida ir onda ti, ni ti onda vi, filla. Así será. Leve, miña sogra. Queimaronlle a casa. Queimaronlle a casa a Carmen de Salada. Queimaronlle a casa a Carmen de Salada. Queimaronlle a casa a Lola dos Outros. Asesinados na curva da Regaluxa. Queimaronlle a casa a Carmen de Salada. Queimaronlle a casa a Carmen de Salada. Asesinados na curva da Regaluxa. Este quen é? Este quen é? Non sei. Vai tan desfigurado polos golpes. Eu son la moza de Postemirón. Levaron o canteiro de Postemirón. Levaron o canteiro de Postemirón. Levaron o canteiro de Postemirón. Van fondear o seu corpo na ría de Vigo. Non vai volver máis. Violáronlle a nai a Manolo do Bispo. Morren de fame os presos no cuartel de Figueirido. Queimaronlle a casa. Levaron o Bispo de San Simón. Violáronlle a nai a Manolo do Bispo. Imos tolear. Imos tolear. Eugenia, tens que tocar o clarinete, Eugenia. Deixou no dito teu pai. Imos tolear. Teu pai dixo que a música nos iba a sacar desta tolería, Eugenia. Dixo xo teu pai a última vez que o fuches ver a San Simón antes de que o fusilasen. Imos tolear, Eugenia. Antes de que o fusilasen. Mataron a Elixio. Mataron a Elixio. Mataron a Elixio. Imos tolear. Imos tolear. Imos tolear. Imos tolear. Queimaronlle a casa a Carmen de Salada. Queimaronlle a casa a Carmen de Salada. Violaron a nai de Manolo do Bispo. Imos tolear. Eugenia, onde está Eugenia? Eugenia, tens que tocar. Tens que facer que ese clarinete sone polas músicas que non poden sonar. Polo clarinete de Eligio. Polo fiscornio de Manolo de Socorra. Dixo teu pai, Eugenia. Dixo teu pai que tiñas que tocar cando quixeras chorar que tocases como se ele estivera aquí e que ele había de vir inda que fose despois de morto para consolarnos e que esta música nos ia sacar da tolería. Tes que tocar, Eugenia, tes que tocar, tes que tocar. O tempo de vez en cando vai ás presas e renega das cousas
e invita ao esquecemento. E rouba as palabras. E o silencio convértese en algo así como ao hexemónico do hexemónico. E ás veces permite a soberbia. E préstase o impune. E ás veces o tempo tamén fala e conta, conta as historias con esa impertinencia necesaria cara aos salvaxes, cara aos violentos, cara aos comandantes, os comandantes do xenocidio. E eu son militante dese tempo último, que non somete nin idiotiza a ninguén, nin nos somete nin nos idiotiza. Eu son militante desa memoria a elas, as esquecidas, as humilladas, as rapadas, as disidentes. Seremos sempre nós, militantes leais a este tempo. Muchas gracias.